Desbotar certos mitos relacionados co cannabis que tenden a presentalo como unha droga inocua. Este é un dos obxectivos que busca Renacer coa organización de charlas como a que esta mañá impartiu en Ribeira Manuel Isorna. O cannabis é unha droga que se consume moito, pero que ademais ese consumo está basado moitas veces en creencias irracionais, non? Sobre todo que é inocua, que se banaliza moitísimo os efectos do seu consumo e iso pois fai que a xente ao percibir que ten menos consecuencias negativas, pois se atreva máis a consumilo ou que cando este consumindo realmente non sea consciente dos efectos negativos que lle pode causar na saúde. Non só se abordaron os moitos riscos para a saúde derivados do consumo da droga, senón que tamén houbo tempo para tratar os usos terapéuticos da planta, aplicada con éxito no tratamento de algunhas doenzas. De como se desarrolla o tetrahidrocannabinol ou as sustancias psicoactivas unha vez que a planta vai medrando e como eso vai afectando sobre o sistema nervioso central, non? É dicir, que mecanismos utiliza a planta como para modificar ou actuar sobre o sistema nervioso central e logo pasaremos un poquinho por ver cales son as posibles consecuencias desa afectación do tetrahidrocannabinol sobre as neuronas, non? E ver un poquinho a relación que hai co rendimento académico, con algún tipo de enfermedade e tamén, por suposto, falaremos pois do cannabis terapéutico, non? De todo o que está pasando, dos distintos medicamentos que se están utilizando pois para paliar algún dos síntomas de algunhas enfermedades. Esta conferencia enmárcase nas actividades programadas por Renacer ao longo deste curso escolar como complemento á formación nos distintos talleres.